Ola, boa noite. Imos a comezar este pleno ordinario en primeira convocatoria 25 de febreiro de 2026. Ben, hoxe non hai puntos a tratar, estamos pendentes da liquidación do orzamento do ano 2025. Estamos traballando en varios frentes para sacar a axuda da luz do ano 26, as axudas de estudiantes do ano 26, axudas das asociacións do ano 2026 e algún proxecto con cargo a remanentes, pero, bueno, precisamos ter a liquidación do ano 25. Mentras tanto, volvimos a quitar a licitación do Plan Único do ano 2025, que o ano pasado quedou deserto. Este plan leva as actuacións de mellora na estrada de acceso ao Navallo, as Penas. Hai unha actuación no perímetro da antiga Escola do Viveiró, mellora de acceso aos rebordelos coa instalación dun paso canadiense, mellora da estrada de acceso aos Carreiros, os Pereiros, mellora da estrada de acceso a Sabucedo e acondicionamento de camiño, mellora de estrada de acceso ao Xuncal, unha mellora de drenaxe na estrada que baixa do Coto hacia o baile da festa de San Antonio, instalación dun paso canadiense no Borbó e un curral en Musdradas. Ben, isto sacouse a licitación, está pendiente de abrirse a licitación e esperemos que quede adxudicada para comezos deste ano. Moi ben, volvemos atrás, entón. Temos pendiente, disculpade, a aprobación de 3 actas, antes de pasar esta parte, do 14 do 6 do 25, do 25 do 6 do 25 e do 28 do 7 do 2025. Eugenio, non sei se queres comentar algo ao respecto. Jennifer, Julio. Ben, votos a favor de aprobar as actas. Todos votos a favor. As 3 xuntas ou votamos por separado? Votamos por separado. Como queres. Ben, casi mellor por separado. A acta do 14 do 6 do 2025, votos a favor. Todos votos a favor. A acta do 25 do 6 do 2025, votos a favor. Todos votos a favor. E a acta do 28 do 7 do 25, votos a favor. Todos votos a favor. Ben, xa vos comentei o plan único do ano 2025, sacouse a licitación por segunda vez. Estamos tendo dificultades que non se presentan empresas. En esta ocasión sí que se presentaron 2 empresas. Está pendente a apertura dos sobres. Convocouse o plan único do ano 26 e as actuacións, hai unha memoria no seu expediente, leva actuacións en vías, a axuda, o programa de axuda no fogar do SAF 2026 e un programa de reforzo de emprego 2026 que son 2 traballadores, 2 peóns, 12 meses ao longo de un ano. A maiores, programa SAF, e a maiores leva as actuacións en accesos a vivendas rurais e camiños públicos de Muras. Nestas actuacións tomamos actuacións do proxecto que o ano pasado o Pleno votou en contra, ese proxecto grande que levábamos, e se vai a facer unha actuación na estrada de Castiñeiras, ese remate que falta de onde está a canteira hasta a antiga Lugo 540. Da estrada do Alto da Armada a Casanova tamén se vai a arranxar esa estrada, a estrada dos Carballás, a estrada na Paleira ao redor das casas e o acceso á estrada Lugo 540 antiga, a estrada na Boca da Grande, estrada nas Bouzas, en puntos concretos, e vanse a instalar 7 pasos canadienses que
que tamén eran dunha licitación que viñan do ano pasado e que quedou deserta, e os pasos canadienses son nos acibreiros, no Porto, na Restrebada, nas Bouzas, no Couce Mouro e na Tarroeira. Na estrada que sube de Irixoa, saia da Diputación, bueno, sempre hai gando ali na Lugo 540, sempre nos está, por lo menos a min, me derivan desde tráfico e dende o 112 que hai animais salvaxes. Entón, bueno, isto é unha cuestión, os pasos canadienses, de seguridade vial. E isto xa está presentado e, bueno, esperando que a Diputación nos autorice, nos aprobe a presentación deste proxecto. Seguimos tirando desas actuacións dese proxecto que fora rechazado en pleno e no Fondo de Compensación Medioambiental deste ano levamos 3 actuacións. Unha delas, a continuación dos aglomerados, que se vai a meter o aglomerado, a actuación hacia a Funqueixeira, Casa Lousada, o Curro, a Restrebada, o Vilariño, Carelle, Forcós, Santirso, Aguillal e o Rego. O proxecto son 327.633,61 euros e, a maiores desto, levamos a construción, bueno, supoño que os veciños lembran, e aquí o equipo de goberno sempre o tivemos en mente, Muras carece de depósitos contra incendios. Entón, o máis avanzado neste sentido era o da Balsa, que a Comunidade de Montes nos cedeu un trozo de terreo para facer un depósito contra incendios. Hai previsto outro no Viveiró e outro aí na Feira do Poltrón. Espacios donde se nos cedeu terreo para a construción destos depósitos. No da Feira do Poltro e do Viveiró todavía non temos os permisos, pero da Balsa temos os permisos e irá no Fondo de Compensación Medioambiental deste ano 2026. Perdonade un momento. O montante para o Fondo de Compensación Medioambiental, o montante dos depósitos do depósito da Balsa ten un coste de 87.352,61 euros e quedaría un remanente de 64.429,87 euros que irá destinado á reparación, rehabilitación dos vestiarios de Chao de Currás, onde os cazadores de aquí de Muras, en un espacio municipal, está con lousas de tralita, hai moitas unidades, hai auga, e esa será a terceira actuación que metamos no Fondo de Compensación Medioambiental do ano 2026, que son 502.000, non quero mentir, 502.648,09 euros. Estas son as actuacións en obras que temos previstas para agora, para comezos de ano. A maiores disto, saiu a convocatoria por parte da Xunta do Agader 2026 e a actuación que se vai a meter, tirando dese proxecto que tiñamos do ano pasado, é aglomerado na estrada da Tarroeira, e a que venden do cruce da vía que vai ao Punto Limpo, a Igrexa de Irixoa, e que sube á Paleira, que é moi usada por os veciños do Concello, está bastante deteriorada, estaba en aglomerado, e vamos a poñela en aglomerado. Non nos entregaron todavía o proxecto, está en redacción, pero será outra actuación que teñamos en vías e obras. A maiores disto, onte reunínme coa presidenta da Diputación, e acordamos, e ela me trasladou, que se vai a facer unha actuación bastante amplia
nas vías municipais do Concello, sobre todo incidindo na limpeza de cunetas en rebacheado, e tamén se vai actuar sobre a ponte da Balsa, a ponte que está no límite entre a Balsa e o Viveiro pasando o Aborbó. Unha das actuacións comprometidas é o aglomerado dende a Paleira ao alto da Amosa. E a actuación na ponte, porque é unha ponte que houve veciños que me chamaron, esa actuación está prevista facela agora na primavera, está xa adxudicada a realización desa obra, pero un dos problemas parece ser que a humidade cae na zona e a auga que non permite actuar ali. Ben, e estas son, en principio, as cuestións que tiña para traer aquí a pleno. Pasamos ao seguinte punto. Mocións non hai. Resolucións da alcaldía están a disposición dos membros dos distintos partidos que forman aquí o pleno, e pasamos a rogos e preguntas. Eugenia, non sei se tes algún rogo, algunha pregunta. Sí. Boa noite. Xa que falamos de obras, eu vou facer distintas peticións, teño aquí distintos puntos, son peticións de veciños, máis algunhas protestas ou observacións de determinadas cousas que vou enumerando. Unha das pistas que iba a pedir era a da Restrebada, pero xa veixo que vai aí, a pista do Aborbó, tamén, a pista do Rego, que está en moi mal estado, e tamén avisar que a señal do Rego, se non se arreglou esta temporada, está tirada nos chan, a señal esta que se fixera co Obradoiro, está ali tirada contra os paus que deberían soportar ou aguantar. Despois, nos carrís, vostede quedara de poñer xa fai uns anos uns pasos canadienses, están esperando por eles, e polo que enumerou aí non vai ningún en esa zona. Están ocasionando bastantes problemas, o gando que baixa nesta época do ano de inverno, baixa para refuxiarse nas zonas onde hai pasto e onde hai vivendas e abrigo. Despois, a pista do Aborbó, xa que o que xa dixen, e depois quería pedir tamén unhas cousas que se tiveran en conta para próximas subvencións que pedimos ao Partido Popular. Aunque as pida por escrito, non se me vai facer caso, polo menos que quede constancia aquí en grabación do que pedimos, que xa pedimos moitas máis cousas. Unhas vanse facendo, que son obras de carreteras e, a mellor, pistas para veciños ou pasos canadienses, pero outras que son ideas que se poden utilizar ao largo do ano non se teñen en conta. Eu creo que deberíamos facer como outros concellos que teñen unhas cuchillas que se poden adaptar ás pick-ups. Nosotros tiñamos, creo que hasta fai pouco, 2 pick-ups, agora creo que só vexo unha, non sei a outra se sigue funcionando ou non, pero podíamos pedir unha cuchilla máis que para sacar a neve, para limpiar na época de outono e inverno as follas que hai nas beiras das estradas. Creo que a maior parte dos veciños nos tuvemos que dedicar a limpiar nós con rastrillos ou como fora en zonas de baixada ou subida, as nosas vivendas tuvemos que limpiar porque senón patinan os coches ou os camións que acceden ás nosas explotacións. Entón, creo que era unha boa maneira de manter limpas as nosas estradas dentro do Concello. Despois, o día 12 de febreiro, tiven a ocasión de que me visitaran compañeiros meus que están na Diputación do Partido Popular, Antonio Ameixide, é o portavoz do Partido Popular na Diputación, donde fixen 3 protestas, entre elas a ponte que vai entre o Viveiro e a Balsa. Aquel día, estaba bastante mal estada, creo que ainda caeu máis, caíran 2 pilares, un por cada lado, levou casi todo a auga coa forza
era un perigo, polo que tiña entendido pasaban coches, agora creo que non, porque se puxeron pedras, pero pasaban coches, era un perigo para algúns veciños que se arriscaban a pasar en vez de facer un rodeo de máis kilómetros. Outra zona que visitamos foi a zona da Volta, porque creo que tamén hai que tomar unha actuación na poda de eses árbores, polos problemas que ocasionan esas vivendas de obstrucción de alcantarillado, obstrucción de canalón, estropeando os tellados. Entón, nós non podemos facer forza aos propietarios, pero, polo menos, o que estea encima da vía pública, intentar podalo para apartar o máximo posible das vivendas e que non estropee de paso o firme da carretera de acceso a Muras. E, por último, e non menos importante, protestamos por uns árbores que hai diante do colexio que están a puntiño de caer e que están xusto casi na zona onde se suben os nenos ao autobús e máis onde aparcamos os coches os pais para ir recoller os nenos. Creo que iso xa fai anos que o levo pedindo, xunto con outros árbores que había para arriba que acabaron caendo e outros que os cortaron os da Diputación a base de peticións. Entonces, isto creo que é bastante importante porque hai nenos polo medio. Entón, esa foi unha das peticións. E falando do colexio tamén, xa que estades de mantemento, de limpieza, gustaríame que tamén se fixara que na entrada ao aparcamento dos coches dos profesores e profesoras unha columna está toda coberta de hedra e máis un arbusto que hai ali xusto ao lado estáse cubrindo de unha silveira enorme que é un perigo pos nenos. Xa non polo matorral en sí, porque aí pódese agachar calquera animal ou un niño de velutinas e avispas que asobo naquela zona. Entonces, pedimos, dentro do Partido Popular, que se pode esa silva, non pido que se pode o arbusto, pero esa silveira que ahora mismo non é moi grande porque perdeu a folla, pero cando veña ahora a primavera collerá forza e é un perigo pos nenos. E despois, xa que falamos tamén das árbores, eso xa é cousa do Concello. Creo que ao señor Requeijo xa o avisei tamén unha chamada. Hai un pino de grandes dimensións no acceso a Perros e a Freán. Está xusto nunha curva e está inclinado para caer hacia a estrada que accede a Perros. Entón, eu pido, xa sei que ten propietario, pero creo que hai que tomar medidas antes de que pase algo. Entón, por avisar que non sexa. E hai outro árbol que caeu estes días nunha curva de musdradas. Non obstrue ainda de todo a carretera, pero se sigue caendo, está sujetando unha silveira, pois a mellor ocupa parte dun carril. Pero iso que é unha vía municipal, unha vía de Diputación? Iso é municipal. Musdradas é municipal e Perros é municipal. Ben, porque levan aquí unha lista de cousas que eu entendo que son da Diputación, pero, bueno, falaremos máis adiante. Da Diputación dixen os árbores da Volta, o árbol que hai diante do colexio e despois a ponte. Esas tres cousas. E despois o pino ese de grandes dimensións na pista de Perros e despois outra na carretera de Musdradas. Despois destes temporais tamén a ponte da Casabella acumula moitísimo barro que ocupa un carril. Entón, tamén pedir... Iso sí que é da Diputación, pero iso non pedín eu a Diputación. Pido yo vostede para que o pida... Bien, Eugenia, pero entón, as cousas da Diputación diríxase á Diputación. Eu podo lle trasladar todas estas cuestións á Diputación. Se os veciños mo din a min, eu falo ca Diputación. Pero tuve unha reunión onte ca presidente e vostedes que están todos os días facendo vídeos de baches, de cuestións. Todos os días, eu veño yo dicir aquí ao pleno para que quede constancia o que pido. Non o ten que dicir a min. Está ben, eu traslado yo a Diputación, pero vostede tamén ten representantes ali na Diputación, yo di ao señor Ameijide que vai a Diputación e lle diga ali a presidenta ou de obras, a quen sexa. Creo que xa nos chegan cas cousas do Concello sin que nos teñan que meter as cuestións da Diputación. Porque ao final isto leva a confusión e a xente pensa que o Concello é o responsable de todo.
E as cousas da Deputación son da Deputación e da Xunta. Imagino que tramitará un listado de cuestións aquí para a Xunta. Eu só trai para a Deputación e para o Concello. Eu traigo o que vexo despois destes temporais. Moi ben, moi ben. Bueno, remate, porque... Eu aquí vivo e paso polas pistas todos os días e vexo o que necesitamos e o que deixamos de necesitar. Moi ben, moi ben. Entón, o que lle estou dicindo, a Ponte da Casa Bella, que é unha carretera da Diputación que está en moi mal estado, pois acaba ali toda a auga e acumulas ali un montón de barro que só hai un carril para pasar, cando hai moi mal tempo. Entonces creo que, aunque vostede lle pida á Diputación que cando veñan a arreglar aí, que limpien a lama que hai ali, pois por menos ter a carretera limpia co asfalto á vista, non chea de lama. E despois, por testarlle un pouco polos servicios que tanto dice que ten este Concello. Xa o chamei por teléfono polo tema da antena da televisión que hai en Muras. Cada vez que hai unha tronada, baixa señal, a xente, pois aquí en Muras, con este inverno tan largo que tuvemos, pois o único entretenimento que ten a xente maior que está na casa, pois é a televisión. Entón, eu pídolle que invirta, non é gastar, é invertir diñeiro pos nosos veciños comprando un SAI ou un reactivador de señal, porque iso é por unha deixadez, leva así moito tempo, é unha deixadez. E eu, polo que me informei, pódese instalar un reactivador de sinal que non teñen por que estar esperando un día ou dous a que vai a alguén ali a reactivar a señal da antena. Despois da fibra, a fibra igual, protestan os veciños que queren instalar a fibra e non hai tal fibra. Non hai tal instalación, pode ser que en algunha parroquia puntual sí que haxa, pero aquí non. Hai os postes de madeira, hai as tubaxes, pero o cableado de fibra non. Entón, eu estou axudando a moita xente a informarse. E a empresa que supostamente daba señal o que daba esa instalación, pois non, agora non. E despois, por último, quería preguntar porque, xa que vostede é o alcalde, porque agora se están facendo ampliación de curvas na zona entre a Ponte do Freixo hacia Abeledo, pola zona do acceso ao Cotelo e as Pandas, que se están ampliando ali as curvas, sin pedir permiso aos veciños, sin decir nada a naide, e creo que entrando nas propiedades privadas sin saber nada deso. Entón, a miña pregunta é por que se fan esas tarefas? Eu podo lle dar resposta a isto último, pero doulla despois. Non, xa... Solo outra cousa, que tamén, despois, si se vai solicitar algunha axuda á Xunta porque hai unha subvención para puntos limpos e si nós o vamos solicitar. Xa que o noso punto limpio, según vostede, é unha referencia en Galicia, pero necesita moita axuda. Jenny? Boas noites. Eu traigo varias cuestións. Vin o tema do plan da Diputación, vin que vai a carretera dos Carballás, en todo o listado de carreteras que dicen que van a mallar, voto en falta a de Muruás, que está aprobada por varias veces en pleno e sigue sin aparecer aí, e a de Furco, que se pideu no pleno de decembro e dixo que o tería en conta para o próximo plan da Diputación e non na do 2026 ven a dos Carballás, pero non ven a de Furco. Entón, gostaríame saber se ten algunha intención de arreglar estas dúas ao longo do 2026. Despois, outro punto a ter en conta, dice que a Diputación, que vayamos pedir as cousas da Diputación, no pleno de decembro, cando se trouxe a moción do tema das aceras e das farolas da Costa de Vilar, vostede dixo que esa actuación pertencía á Diputación. En varias reunións que nosotros tuvemos ca Diputación, tratamos este tema para ver se era dependiente da Diputación ese arranxo de farolas e de aceras e corresponde ao Concello, non á Diputación.
a Diputación arreglaría a carretera, pero o mantemento e o servicio de iluminación e de aceras corresponde ao Concello. Entón, gostaríame saber se isto tamén o vai prever en meter en algunha das obras que ve para o 2026 ou vai seguir a iluminación de Vilar e máis as aceras así. Despois, co tema da carretera que nombrou Eugenia, do tema do encheamento das curvas, a mí o que me fan chegar os veciños é que se ampliaron con Zahorra, os veciños e a xente que pasa por ali, con Gravilla e con Zahorra, que xa está a carretera toda chea de grava. De feito, mandaronme vídeos e fotos da situación na que está ahora a carretera. É unha zona, pois, con costa, na que pasan camións do gado e carros con vacas e con cabalos, e teñen, a verdad, bastante preocupación con respecto de como se vai poñer eso, así que chova un pouco, para o acceso de vehículos. Entón, gostaríame saber se hai algunha posibilidade de que eses anchamentos se faigan de outra maneira ou se teña en conta que se limpen as carreteras a diario para que non teñan nin barro nin pedras nas vías, vamos. Despois, gostaríame saber que no último pleno a barandilla desa ponte foi a que se lle comunicou que estaba tirada no pleno de decembro, sigue igual, entendo que se reparará despois de que pasen os eólicos ou non sei como se vai facer. Esa barandilla desa ponte está tirada no campeiro. E tamén me gustaría saber, sobre todo, o que le vamos preguntando pleno tras pleno, sobre todo o número das viviendas de Enrique Guzmán e máis de Apóstol Santiago, porque seguimos tendo problemas á hora de notificar e de pedir permisos para facer calquera cousa nas nosas vivendas, porque non corresponden os números das escrituras que se teñen no catastro cos números que teñen agora as vivendas. E tamén se houbo algún movimento no tema do expediente do camiño da Margarida de Silán, porque meses tras meses vexo que estes expedientes se supón que están abertos pero que non se moven. Por último, nos decretos de alcaldía vimos que hai un PAC, eu vin que hai un PAC sobre un decreto que volve a haber un cómputo de pago de facturas. Hai un total dunhos 200.000 euros en pagos de facturas. Ese decreto ven con un informe de intervención. Eu solicitei ese informe de intervención para ver cales son os problemas que se poñen para non facer o pago normal destas facturas. Ese informe de reparo que ven desde o Departamento de Intervención indica que estas facturas, según pon o informe, son contratos de servicios que responden a contratacións de contratos menores que teñen que cumplir uns requisitos para poder facer os pagos correctamente, ou contratos maiores que son superiores a 40.000 ou a 15.000 euros en función do tipo de obra ou de servicio que se contrate, que terían que ser por medio de licitacións. Entón, atopámonos con unha serie de listado de factura tras facturas que isto arrástrase mes a mes todos os plenos con un montón de contratacións de servicios que están feitos baixo a aprobación do señor alcalde, porque se estas facturas hai un informe de intervención que dice que non se cumpre a normativa para poder facer estes pagos e que a maneira de facelos é traendo a pleno ou que a autoridade, neste caso o señor Requejo, acete ese pago, gustaríame saber se teñen en algún momento a previsión de facer algo para solucionar este tema, porque de cada 2 meses 200.000 euros de pagos de facturas a dedo, contratos a dedo, ou contratos que se arrastran no tempo sin licitacións,
creo que xa ronda a risa o esperpento. Acabamos, Jenny. Sí. Entón, a mí gustaríame saber, porque tamén hai moitos autónomos que están facturando todos os meses os seus servicios e acabamos de ver que o Antón, o arquitecto do Concello, que antes facturaba os seus servicios a través de factura como autónomo, estaba dentro destes PACs, se isto vai sentar precedentes para que os autónomos que están facturando mes a mes os seus servicios ao Concello acaben solicitando judicialmente tamén formar parte da plantilla do Concello, porque visto lo visto, se non se sacan licitacións ni se fan as cousas como se teñen que facer, gustaríame que o aclarase. E por último tamén unha cousa a ter en conta. Gustaríame saber se aquí no equipo de goberno non saben onde vivo. Digo isto porque, solicitando no padrón, pideuse un informe da Guardia Civil, onte chamoume vostede, a Guardia Civil falou comigo e comentoume que desde o Concello que se pide, cando se pode detectar que hai un padrón fraudulento, pois pides un informe da Guardia Civil para detectar se ese padrón que existe nesa vivienda é fraudulento, non? Un pouco mándase a Guardia Civil para que faiga ese informe. Entón, gostaríamos saber se isto é algo que se pide a toda a xente que se está empadronando, se é algo aleatorio, se só se fai cos que son supuestamente que se pode ver que seña un padrón fraudulento, se hai algunha normativa que especifique algo e desde cando se está facendo isto, porque a mí interesaríame Rematou? sabelo. Sí. Ben, Julio? Bueno, o tema do padrón podecho explicar Silvia, porque é algo que non leva a alcaldía e, non sei se podes explicar cal é o procedimento que seguimos. Este ayuntamiento no tiene policía local como para hacer las inspecciones de verificar quién está residiendo en las viviendas. Entonces utilizamos la ayuda de la Guardia Civil y no es aleatorio, se hace con todo el mundo. Desde cando se fai, si pode saberse, o tema este? Si no te importa, ese tema te lo contesto fuera de pleno. Vale. ¿Sabes por qué? Fai tempo, xa se fai eso. Pero bueno, tú sabes por qué. Non, eu agradecería sabelo, porque na miña vivenda hai 2 menores empadronados desde o 2024 aos cales non se lles pideu ese informe. E, sin embargo, agora a min, para empadronarme cos meus fillos na miña vivenda, sí que se me pideu. Entón, gustaríame saber, pois eso, se é simplemente aleatorio ou a que é debido que se pida ese informe, porque me extrañou, sinceramente. Entón, é unha cousa que me gustaría saber se se fai con todo o mundo, pois eso, desde cando se fai ou a que é debido. Bueno, Simplemente é por aclaralo. O padrón leva un procedimento, se encarga a Secretaría do Padrón e, bueno, que che dé as explicacións que che teña que dar. Ben, bueno, aquí se falaron moitas cousas, sobre todo, moito camiño. Sempre dixo que non quería, que non tiña nada. Ben, moitos camiños, non? Se falou da Restrebada, Borbó, Carrís, Furco. Bien, aquí o ano pasado, no verán, trouxemos un proxecto de 800.000 euros de remanentes para facer unha actuación integral en todas estas actuacións que quero lembrar. E aquí o Partido Popular e o Partido Socialista votaron en contra do arranxo desas estradas. E agora volven a pleno a preguntarlle ao alcalde por que non se arranxaron os camiños. En fin, temos que ser coherentes. Temos que ser coherentes e saber o que queremos e cando falamos, por que o facemos e por que non. Eugenia, eu creo que fíxate no que fan o resto dos alcaldes do Partido Popular da provincia de Lugo. A maioría, donde hai eólicos. Pregúntalles polo alcalde de Muras. Dilles se é o exemplo a seguir ou non é o exemplo a seguir. Pregúntalles. Por que me chaman? Por que me chaman, Eugenia? Por que me chaman? Eu non me preocupo dos restos ayuntamientos. Eugenia. Preocúpame do de Muras, dos meus veciños. Moi ben, me parece ben que te preocupes, pero para preocuparse polos veciños hai que ter feitos en riba da mesa. E o que non pode ser é que fai 4 meses votases en contra
de unha actuación que eran 800.000 euros de arranxo de vías municipais, e agora veñas a preguntar por que non se arranxan esas vías. Logo traes unha serie de cuestións da Deputación. O que é da Deputación, fálalo coa Deputación, cos teus compañeiros, ou se non vides a sacar un vídeo en cada punto, sacades un vídeo. Nos xa fixemos actuacións antes de viros da Deputación aquí, cos árboles da volta, e falamos cos propietarios. E lles dixemos que había que cortar os árboles. As árboles están na zona de afección da estrada da Deputación. Non nos fixeron caso. Falamos co propietario dos árboles que están enfrente ao colexio e lle notificamos. Non nos fixo caso. Bueno, terá que actuar a Deputación. Sei que a Deputación se dirixiu a eles. Entón, bueno, que veña aquí a pleno a decirnos que somos nós os que temos que arranxar iso e, sin embargo, no colexio, porque trae aquí o tema do colexio e os nenos e todo ese peligro, que é certo, é un perigo. Pero hai unha columna que está desconchada, que leva 2 anos a Xunta de Galicia para arranxala e ainda estamos esperando que arranxe esa columna. As escaleiras do colexio, mire como están. Mire como están as escaleiras, que de cada certo tempo temos que irnos ali a arranxalas, cando non é competencia municipal. Temos que ir a arranxalas. Non necesito que ninguén fale por abaixo. Eu, cando fala vostede, o respeto, entón non necesito que ninguén fale. As escaleiras do colexio, a Xunta de Galicia podría arranxalas. Creo que non é... Bueno, veñen aquí inspectores, ven xente da Xunta de Galicia e actuación non vexo ningún ali. O centro de saúde, o Concello fixo unha boa inversión ali no centro de saúde. Non sople, é a verdade. Antes chovía. Para contestar as miñas preguntas. Non, pero para que lle quede claro, porque vexo que non lle queda claro, e entón me está dicindo cousas a min cando non son actuacións municipais. E como esta administración é así de complexa, isto ao final crea confusión e crea opinión. E non é certo o que vostede está dicindo. Vostede está mentindo cando ven aquí. Está mentindo. Vostede votou en contra de actuacións en vías municipais. Había un informe desfavorable de Secretaría. Había un informe desfavorable de Secretaría. Entonces, hasta que vostede faiga ben as cousas e poña encima da mesa un proxecto viable, eu non me collo os dedos, nin eu nin o meu compañeiro. Así que faga ben as cousas como alcalde. Bien, vostede había un informe desfavorable, un informe favorable, perdón. Cando tiña outro compañeiro no seu grupo, eran 3, no Partido Popular empezaron 3, agora son 2, e había un informe favorable pola súa incompatibilidade e vostedes votaron en contra desa incompatibilidade, cando había un informe favorable. Entón non me veña a min decir de informe favorable e desfavorable. Si vostede quere facer cousas polos veciños, apoio o que fai o equipo do goberno, e se non, dedíquese a facer política, porque o que fan é facer política, pero que nos sufren son os veciños, e despois ven aquí con unha listaxe de camiños e de actuacións e di, non, é que o alcalde non o quere facer, non, o alcalde quere facelo, pero vostedes votan en contra. Que, por certo, para a próxima vez, mire os compañeiros que levan a lista. Mire os compañeiros que levan a lista. Porque isto é para sacarse o sombreiro. Cuidado, señor Requeijo, que esa persona antes iba na lista do bloque. O sea que hai que ter cuidado. Sí. Ben, respecto ao tema das protestas polos servicios de fibra, de televisión, bueno, eu creo que as antenas de televisión todas teñen un suministro de electricidade e últimamente deronse moitas tormentas. Cando se dan as tormentas, saltan os diferenciais. É que non hai un sistema, ese sistema de rearme automático, a min, eu teño falado coa xente que arranxa os repetidores e nunca me puxeron enriba da mesa. Hai que ir ali, xa preguntei, e creo que é xente competente. É máis, antes de estar o BNG aquí gobernando e antes de ser eu alcalde, había outro alcalde. E cando se ia a luz, había tormenta, había que ir volver ali a rearmar os repetidores. Entonces, non veña aquí descubrindo a lúa.
non veña aquí descubrindo a lúa. E respecto á fibra de televisión, é certo, a fibra de televisión, bueno, polo que dicen os veciños, hai dificultades no suministro de conexión á fibra en moitos lugares. Bien, dende o Concello presentamos un escrito para que nos deran explicacións ao respecto. A obra a fixo o Goberno Central. As explicacións terás que dar ao Goberno Central, a delegación do Goberno ou a subdelegación, quen lle corresponda. Pero a mesma cuestión lle digo coa cobertura móvil. A cobertura móvil na zona da Balsa non existe en moitas zonas do Concello. Iso é competencia da Xunta de Galicia. Aquí presentamos varios escritos a respecto disso e non lle vexo que vostede veña aquí a cuestionarse nada. Debelle parecer suficiente a cobertura móvil que hai. Se temos cobertura móvil, a fibra hasta non sería necesaria, porque hai o radio internet e con eso xa temos acceso. Ben, falaron as dúas, non? Da ampliación das curvas de Bostelo ás Pontes. Bueno, hai unha empresa privada que pide unha autorización para usar esa vía. As ampliacións terán as que falar cos particulares. A nos comentaron e nos trasladaron que había curvas que iban a volver a diseñarse ou volverse a facer. Son os coñecementos que teño. Hoxe, o coñecemento que eu teño, vamos, hoxe se puxo en contacto comigo un veciño que lle actuaran nunha parcela súa. Bueno, eu falei coa empresa e a empresa quedou en que ia a falar co veciño. Creo que xa falaron, bueno, e hasta aí é o que podo decir. O demais, bueno, habrá que falar coa empresa que é o que están facendo e que é o que non. Falou tamén Eugenia do punto limpio, que era un exemplo e tal. Bueno, fixemos unha boa inversión de diñeiro no punto limpio. Fixéramos máis, porque fixemos na escola de Irixoa, pero, bueno, xa sabe, hai moita inseguridade aquí e hai moito bandolero por aí que se dedica a facer fechorías e levaron as ventas e as portas. Ben, a respecto do punto limpio, estamos co Concello de Ourol e co Concello de Xermade facendo unha licitación compartida para o servizo de recollida de lixo e se vai a poñer en funcionamento, se farán actuacións acorde co uso que se lle vai a dar. Bien. Evidentemente, xa dixen máis veces que non é o punto limpio que a mí me gustaría, non é o punto limpio que me gustaría, pero sí que é certo que agora non temos lixo tirado polo Concello, agás cuestións puntuais, sino que o lixo o temos ali, e de ali o sacamos. E, mentres tanto, é co que temos que tirar. E lle volvo a insistir, alcaldes compañeiros seus me chaman a min, porque vostede se queixa moito do alcalde de Muras, pero outros compañeiros seus, alcaldes de outros concellos, me chaman para ver como facemos certas cousas, e non pregunte dentro do partido e lle dirán se lles preocupa o alcalde do Concello de Muras e as cousas que fai ben o alcalde do Concello de Muras, pregunte. Respecto a Jenny, bueno, sacou tamén aí o tema de Furco, o mesmo que lle decía antes, vostedes votaron en contra dun proxecto, bueno, falan de que había un informe de Secretaría que era un informe desfavorable. Hombre, vamos a gastar 800.000 euros de remanentes dos aforros que tiña o Concello e, bueno, hai uns ingresos e hai uns gastos. O Concello non está tendo, vamos a ter gastos de 2 millóns e pico de euros e só ten uns ingresos de 1.700.000. Estamos tirando do diñeiro, digamos, que temos aí aforrado, entre comillas. E vostedes votaron en contra. Non, estou falando. Non, un inciso só sobre este tema. Dice que somos nós os tres os que votamos en contra, pero para que non salira eso, este señor que está aquí ao lado tamén votou en contra, se non aprobábase. Bueno, eu sei o que digo. Claro, o que pasa é que agora interesa moito a situación, pero votamos todos en contra e todos dixemos o mismo, que había un informe no que non daba viabilidade a ese proxecto. Creo que se lle dixo que sacara carreteras para que entrara dentro do importe que se poñía, pero non puxo, o sea, non sacou carreteras, é que puxo máis ainda encima, nese pleno. Creo que está grabado, pódese ver, tampouco pasa nada. Exacto, como está todo grabado, a xente pode comprobalo. O dito, aquí o Partido Popular e o PSOE votaron en contra do arranxo desas actuacións, eran sobre 30 actuacións en 30 vías municipais, en base a ese informe que les decían que era desfavorable, cando é de sentido común que ese informe nunca podría ser positivo
positivo porque estamos tirando diñeiro que o Concello ten aforrado. As carreteras non, vai ser Exacto, sempre negativo. vai ser sempre negativo. E os de remanentes sempre. Ben, a maiores, sacou o tema das farolas e das aceras na Costa de Vilar. Eu a información que teño é a Diputación é propietaria da estrada, do firme da estrada e das zonas de influencia. E as aceras son zonas de influencia da Diputación. Outra cousa é que non queira vir a facer unha inversión aquí a Muras, non nos queira poñer as farolas e teñamos nos que asumir esa actuación, que é o que suele pasar, tanto a Xunta como a Diputación de Lugo non queren vir aquí a facer actuacións. Está mentindo, señor Requeijo, porque a primeira reunión que tuvo vostede co presidente, neste caso, presidenta da Diputación, nestes últimos 10 anos, foi onte. Jennifer. Non minta, de verdad, porque fun preguntar á Diputación expresamente por ese tema, O sea, non minta, porque se fai falta, pois habrá que citalo a vostede para vir ali e ir ali á Diputación e que lle expliquen a vostede e habrá que levar cámaras logo para que lle expliquen. Habrá que facer así. Creo que xa tiveches o teu turno de palabras. Pero que tú estás rebatindo, estás negando algo do que eu me informei, porque no pleno de decembro vostede dixo que era cousa da Diputación. Non é cousa da Diputación. As farolas e as aceras non son cousa da Diputación. Porque dígolle que este tema, entre outros, como o tema das carreteras, como o tema das asociacións, como outros temas, teño contacto directo, como nos dice vos... Directo ou indirecto, déxame continuar. Como vostede nos dice que vayamos pedir a cada sitio a súa cousa, estou lle dicindo que o tema das aceras e o tema das farolas é do Concello. Moi ben, bien. O dito, a Diputación de Lugo, a estrada, o grosso por onde circulan os vehículos, é propietaria dese terreo e as aceras, tanto a Diputación de Lugo como a Xunta de Galicia, son propietarios dese terreo. Outra cuestión é que o Concello de Muras, no seu momento, arranxase as aceras e puxese as farolas, porque seguro que foi en algunha actuación con subvencións de acceso, etcétera, etcétera, etcétera. Bien, a Diputación de Lugo, se quere facer unha intervención aquí en Muras, pode facer a intervención das farolas na Costa de Vilar e o arranxo das aceras. Respecto ao acceso a Veledo con Iberdrola, pois o mesmo que lle comentei á súa compañeira, igual que a Barandilla do Río. O compromiso que existe por parte da empresa é que cando se remate... Perdón, a Barandilla xa estaba antes, A Barandilla non é cousa da empresa, porque no pleno de decembro comentei. Esperaremos. Eu non fixe ningún inciso sobre o tema de anchear as curvas. E o que digo é que está a carretera está chea de grava e que é un peligro para os coches, que foi o que me trasladaron a min. Eu non teño conocemento do tema de que se meteran en fincas de veciños ni nada disso. Eu refiro á limpieza da... Contestolles as dúas xuntas, pois senón é un jaleo. Esa actuación, esa estrada, están actuando sobre ela, hai empresas que están traballando aí facendo ampliación, porque por aí é por onde vai sair o parque eólico, e, o desmontaxe do parque eólico, están traballando, se falaron cos propietarios, e se non falaron cos propietarios, que falen co Concello e eu os poño en contacto coa empresa, pero eu non teño culpa das actuacións da empresa, das 3 empresas que hai aí traballando. Entón, a Barandilla caeu porque lle caeu unha árbore encima ou a deixou en mal estado e estaba pendente de colocar, pero agora van usar esta estrada a xente de Iberdrola e cando rematen, a deixarán aglomerado e entendo que colocarán a Barandilla. Respecto do camiño da Margarida, tamén falou, hai un expediente aberto, creo que pediu acceso, falar con Antón, fale con Antón e que lle explique como está esta cuestión. Este camiño da Margarida corresponde a Augas de Lugo, e, Augas de Lugo vai lento e exixen unhas cuestións relacionadas con ese camiño, porque parece que hai 7 regos que baixan de arriba do monte e tal, e hubo que facer estudios de avenidas a 500 anos e está pendente de que nos autoricen ese camiño desde Augas de Galicia, pero como esta autorización temos outras pendentes. Respecto aos números nas vivendas sociais, está o expediente aberto e está pendente de resolver.
E creo que con isto lle contesto as cuestións. Eu o que si lles pediría, e xa por rematar, porque sempre veñen aquí os camiños, non sei que, digamos, a pescadilla que se morde a cola, isto dos camiños, e cando vas a arreglar o camiño dali, o camiño de non sei cuánto, isto é repetitivo, repetitivo, repetitivo. Se traemos un proxecto aquí para aprobar, non necesitan votar a favor. Digo yo a vostede e a vostede, con un informe desfavorable. Non necesitan votar a favor, abstéñense. Asume o alcalde e o equipo de goberno a responsabilidade. Pero non, votaron en contra. Por que? Explíquenllelo aos veciños. Explíquenlles aos veciños por que votan en contra. Sume. En contra. 3 ou 4. Para que vaya en contra e nos haya, somos 4. Ahora xa sabemos que estamos noutro tipo de negociacións, pero sume. Entonces, esa é a cuestión. É dicir, vimos aquí, traemos os proxectos, votamos en contra e despois pedimosles explicacións ao alcalde. Bien, isto o exemplo do seu papel aquí, neste mandato, resúmese no que fixeron no anterior pleno. No anterior pleno, digo yo a vostede, sobre todo Eugenia, Eugenia, porque días máis tarde o alcalde da Pastoriza sacou unha nota en prensa a respecto dos eólicos, e vostede viu aquí a defender que a Xunta facía unha implicación moi elevada, dando diñeiro porque iba a pagar becas, porque iba non sei que, por tal. E o alcalde da Pastoriza, teño a nota aquí, ella pasar, por si non a viu, dixo que era, pero sabe que é compañeiro seu, e dixo, isto é calderilla o que nos dá a Xunta, e queremos algo semellante ao de Muras. Algo semellante, non o dixo con esas palabras, pero as líneas, os puntos que el pedía, eran os puntos que nos diu a nos Iberdrola. E entón, bueno, isto deixollelo aquí, para que por lo menos actúen con certa coherencia. Non digan unha cousa antes, logo veñan aquí pedir explicacións porque fixemos aquelo. Bueno, o Concello de Muras é un concello saneado, que non ten deuda, creo que non ten deuda, e podemos facer actuacións gracias a eso, a que somos un concello saneado e temos un remanente. O ano pasado tiñamos X cartos, este ano teremos outra cantidade según liquidemos. Pero, bueno, todo depende do que decida o Pleno. Por certo, sacou aquí a portavoz do Partido Socialista os informes desfavorables de un montón de facturas, 200.000 euros, e non me parece pouco, porque aquí pagamos, déixeme falar e explícolle, porque vostede, eu creo que ven aquí con unha lección aprendida, descoñece o funcionamento da Administración, e entón, os que estamos aquí deste lado, que algo máis coñecemos e algo máis sabemos, bueno, levo aquí 10 anos e algo me serviu. Bien. Entón, a portavoz do Partido Socialista fala dos informes e, bueno, claro, a secretaria, antes de facer, secretaria interventora, neste caso Silvia, antes de facer calquer pago, se fiscaliza o que se vai a pagar. Se fai un informe e cúmprese co que estaba acordado e, bueno, fai unha serie de reparos. Hai que sacar licitación, suministro eléctrico, que hai un montón aí nun dos informes que pediu vostede, estuve revisando, había, creo que 70 ou 80 facturas da luz. Bien, ese suministro eléctrico sacouse en este Concello a licitación. Non sei se xa estaba vostede aquí ou antes. Quedou deserto, non hubo ningunha empresa que se quixera presentar a esa licitación. Bueno, vamos a apagar a luz, cortar a luz pública e deixar os veciños a escuras? Non. Seguimos co servicio de luz pública e, bueno, cando teñamos ocasión, volveremos a sacar esa licitación. Hai outro suministro, creo que o suministro de gasoil, non quero mentir, creo que se sacou a licitación tamén, quedou deserto. Bueno, pois o mesmo. É dicir, os vehículos do Concello, os tractores, as máquinas, teñen que andar, se queda deserto, bueno, terei a secretaria di, isto seguiu unha licitación, non seguiu, bueno, pois seguiu a licitación, quedou deserto, pero non ten un contrato. Bien, pois hai que levantar ese reparo e pagar a factura. E así
un tras outro. E a maiores, xa llo dixen noutra ocasión, nos decretos de pago das facturas, cada expediente conta facturas, un informe de intervención, un informe de secretaría e o decreto de alcaldía. Pois hai un decreto onde di que se saquen aqueles contratos, que se saquen a licitación en función da disponibilidade de persoal, de tempo, de... bueno, tal. Entón, estánse sacando dúas, tres licitacións por ano e... sí, pois, o do lixo. O do lixo. Pero entende o que lle estou explicando, porque me está dicindo desde fai 10 anos. Acabo de decirlle que o do lixo estamos traballando co Concello de... Pero é que eu creo que isto é claro. Co Concello de Ourol e Concello de Xermade estamos traballando nunha licitación que se vai a sacar próximamente, que non se saca de un día para outro, porque isto é unha administración. Hai facturas recurrentes de bufetes de abogados, de asesores, de recollida do lixo, de empresas que se contratan para que faigan a feira do mes, de empresas que se contratan para facer a feira do Contro, etcétera. Un momento. Quero que lles explique. Non fai falta que me explique. Eu podo explicarlle todas as facturas. O que non quero é que veña aquí a facer ruído, a facer balbordo. As facturas dos bufetes de abogados, un bufete de abogados, pideunas aquí a súa compañeira, porque ao Partido Popular non lle gustou que o Concello de Muras tivéramos o acordo con Iberdrola. Entonces pediu aí, dende o ano 2015, as facturas coa asesoría que traballábamos no 2015 e coa que seguimos traballando agora. Pidiu todas as facturas, claro. Aquí habría que explicarlles aos veciños e tamén a Eugenia, claro, non sei se foi a señora Candia ou a Paula Prado que lle dixo que pedira isto. O que lle temos que explicar aos veciños é que para chegar a unha negociación con Iberdrola, aquí se necesitaron informes, estudios e asesoría. E esa asesoría hai que pagala. Aquí o problema que nos atopamos agora que o Partido Popular se lle cambiou o paso. E entón agora, antes tiñamos unha política enerxética e unha política eléctrica determinada en Galicia e o Partido Popular tivo que cambiar o paso. É dicir, antes o tema das axudas para o pago da factura de luz non existía en ningún sitio de Galicia. Empezaron en Muras no ano 2015. E agora, para o Parque Mondigo, que forma parte da Xunta del, a través de recursos de Galicia, van a bonificarlle ali aos veciños, a ver en que acaba todo, non? Vanlle a bonificar o recibo da luz, porque a conselleira, non sei como se chama a conselleira, pero fala de socializar o beneficio que dan as empresas eólicas. E este é o problema que temos no fondo, cando o Partido Popular tamén pide acceso a esas facturas. O Partido Socialista fai ruído e o Partido Popular ven polo outro lado con esta cuestión. Ríense, pero porque non están vendo isto. Póñanse de pé e miren dende arriba. Se non, pregúntenlle aos seus compañeiros na Xunta si cambiaron o paso. Eu volvo a repetir, eu só miro o que pasa en Muras. O paso márcallelo, Eugenia. E tú contas moitas mentiras, e ora, gracias que algunha compañeira que está na oposición que tamén veu eso agora despois de 3 anos. Moi ben. Pero o paso márcallelo, Eugenia, o paso márcallelo o Concello de Muras. Pregúntelo á conselleira. Non é verdade. Márcallelo o Concello de Muras. Mira, falando, para que collas unha idea, que che levantei antes a man, antes, no anterior mandatario, instaláronse 6 antenas dunha determinada compañía, 6 antenas para dar cobertura, porque había moita sombra de cobertura en determinadas zonas. Entón, consegueuse unha subvención, instaláronse 4, me parece, en Muras, porque 2 delas non as quixeron os veciños nesta zona. Pero unha está na zona de Goía e outra está na zona do Freixo. Pero senón terían que estar en territorio murense. Eso sei no eu. Entón, non veñas dicindo que o único que faz e o único que tal eres tú. Ali, daquela, deuse cobertura a todo Muras dunha determinada compañía. Así que tú podes ir aprendendo, ir solicitando subvencións para facer iso. Porque se queres, podes, queres o alcalde, non vamos facer a oposición. E despois, o de que había que ir no anterior mandatario que había ali, fai 10 anos, tú dixeches, fai 10 anos, creo que agora hai as cousas máis modernas,
Eu informeime que eu tampouco non sei de electrónica, sei de informática, hai os determinados SAIS, pero non sei se funcionan para iso, dixeronme que sí, e se non, hai os reactivadores automáticos, que se lle pon un temporizador para que cando pasa a tormenta se volvan a activar, non ter que ir a nai dali en persoa. Así que vaite informando e invirte nos veciños. A mí non me importa o que pasa na Pastoriza, non me importa o que pasa en CE nin Corcubión. Importa o que pase aquí. E pido pistas porque andamos todos os días en elas. Eu ando en moitas, son de propiedade do Concello, outras son da Diputación, outras son da Xunta. E onde hai baches, digo, baches ou fochancas, por se non me entendes. Entón, digocho a ti, e digo yo a Xunta, e digo yo a quen sexa. Porque eu tamén levanto o teléfono a Conservación de Carreteras e digo, hai tal fochanca aí arriba diante da Feira do Poltro. Non che fan caso. Pois non che fan caso. Sí que fan caso. Non, porque a fochanca... Porque viñeron, sí, días chovendo auga a cántaros, viñeron a poñer ali, sí, non dura moito, pero hai que esperar o bon tempo. Se non entendes tú, ou pega o aglomerado con chovendo auga a cántaros. Moi ben, para rematar, Eugenia, para rematar, Eugenia, 3 cuestións. Dende que eu son alcalde non me consta ningunha subvención para a instalación de antenas. Bien, as competencias na instalación de antenas son da Xunta de Galicia, a través de Antega. Pois xa chamamos moitas veces. E aquí a Muras, que me conste, comprometeronse a facer un proxecto no ano 20, na balsa. Temos unha antena colocada morta de risa, sin funcionar. 25 colocada e 13 meses despois todavía non funciona. E colocaronla nun proxecto da FEGAN con Antega que creo que se iniciou a finales do 2018. Bien. E a fecha de hoxe está sin funcionar. Isto por un lado, Eugenia, eu creo que o que decía antes de vir aquí a protestar e dicirlle ao alcalde, suba a Xunta, porque as competencias son da Xunta, non son municipais. Os concellos non temos competencias, moi poucas. E en vías e en obras, para poder facer vías e obras, necesitamos diñeiro, necesitamos autonomía financiera. E nós non temos os convenios que ten o Concello de Ribadeo, o Concello de Friol, os concellos do Partido Popular, que a Xunta por atrás lles mete diñeiro do Fondo de Compensación de Muras para facer actuacións ali. Ríase. Eses concellos teñen maioría absoluta. Iso é o que pasa, fan ben as cousas. Aquí, menos mal... Goberne quen goberne, que me dá igual que sexa PP que sexa PSOE, dame igual. Si maioría absoluta, nin con maioría absoluta... Fai ben as cousas e conseguirás proxectos. Reúnete con nosotros e conseguirás proxectos. Eu creo... Pero non o faz. E ora, hasta o 2027 non vas facer. Exacto. Pois é o que lle digo, Eugenia. Evidentemente, para poder eu reunirme con vostede ou coa portavoz do Partido Socialista hai que traer proposicións e cousas coherentes a pleno unas reunións que mantivemos. Creo que mantivemos moitísimas reunións xuntos. Bueno, en fin, aquí é unha historia de tolos e ao final non vamos a resolver nada. Vendo que esta é a actitude que poden ter con mentira, non imos ir a ningún sitio. Nós creo que en todo momento ya estivemos a mantendida e podían traer propostas. Creo que xa fai 4, 5 anos, lles dis 2 anos, que Fondo de Compensación Medioambiental, si tiñan idea. Dixo nun papel. Bueno, por favor. Por favor. Dixo nun papel que quedou constancia nun pleno, non sei a data, quedou constancia e leíno antes de entregarse. Imos a dar por rematado este pleno, visto que non leva a ningún sitio, ao final o que xera é ruído, non está rematado o pleno, non sei se queren marchar antes, pero non rematei o pleno, Eugenia. Dixetes agora vas a rematar o pleno. Exacto, este era o apartado de rogos e preguntas e podrei, como presidente, alcalde presidente, despedir o pleno, non? Creo. Ben, bueno, pois xa que non chegamos a ningún acordo, a ningún entendemento, temos unhas posturas tan encontradas, bueno, damos por rematado este pleno e ata o próximo. Boa noite.